€626. Esa será a sanción que levará a empresa Iluminaciones Sumia pola escaseza do alumeado no pasado Nadal na Boa Vila. Así o informou esta mañá o voceiro do Goberno local, Raimundo González. Entón, o máximo que permitía o contrato é un 2% do importe do mesmo e, en todo caso, o importe da iluminación de Nadal era €31.339. Por tanto, a sanción que se lle impón, toda vez que non presentou recurso nin nada, pois o acordo que fai a Xunta de Goberno é impoñerlle o 2% desa cantidade, ou o que é o mesmo, €626,78. Raimundo González tamén informou de que na mesa de contratación deuse luz verde ao contrato coa empresa Idades para a xestión do servizo de atención ao fogar por un período de 4 anos e un ano posible de prórroga. O importe deste contrato ascende, é dicir, o precio que oferta ou que ofertou Idades foi de €14,35. É dicir, que é 10 céntimos menos que o que estábamos pagando á anterior concesionaria, a concesionaria que desde outubro deixou de prestar o servicio. Quer dizer que nestes momentos o contrato que vai haber no futuro vai baixar pouquiña cousa, por certo, que só son 10 céntimos, pero bueno, quer dizer que os precios que tiña o Concello eran axeitados e eran os de mercado. Un prezo que se garante mediante contrato durante os vindeiros 4 anos e o posible ano de prórroga. Dende o Goberno local anuncian que se todo segue segundo o previsto, a finais deste mes a empresa xa estará prestando o servizo de atención ao fogar. Un servizo pro cal dende o Concello destinan un total de €1.424.000 anuais, coa prestación dun máximo anual de 92.000 horas, das cales 74.000 irán destinadas aos dependentes e entre 16 e 18.000 os non dependentes.